O xoves 31 de outubro botará a andar a 20ª edición da Mostra de Curtas Vila de Noia, unha cita especial que tratará de seguir a estela destes últimos anos, dándolle á mostra un carácter máis internacional. Proba diso é que este ano presentáronse un total de 1.200 traballos a concurso, chegados dende diferentes países de todo o mundo. Durante os 10 días nos que se prolongará a mostra, serán moitos os rostros coñecidos que pasarán pola alfombra vermella do Teatro Coliseo Noela. Teremos unha película do nivel de O que arde, que todo o mundo quere ver. Teremos tamén unha película de animación que é Parque Mágico. Teremos esa gala que sempre preparamos con tanto cariño e que lle quixamos dar ese cambio tamén facendo un pouco de espectáculo, pois onde estará presentado por o catalán Javi Sancho, onde teremos tamén música e onde, bueno, pois será ese día xa de fin de festa que todos os cortometrajistas pois tamén falan de aquí, non? Unha das principais novidades deste ano será a participación dos promotores de Mundos Digitales, un festival internacional de animación que se celebra na Coruña. Acercar un pouco a este evento la parte de la animación 3D, donde pues a través de algunas conferencias de las empresas que están haciendo algunos de los proyectos más importantes del mundo. De hecho, contaremos con el estudio que acaba de presentar Mark Zuckerberg de Facebook, de lo que va a ser la nueva experiencia de red social, de realidad virtual de Facebook, y lo hizo un estudio español y van a venir a contarlo, entre otras muchas cosas. O festival volverá a contar tamén coa sección Ollo Activo, na que se presentarán os traballos realizados nos talleres audiovisuais organizados dende o Concello, en os que viñeron participando os mozos da vila. Presentamos 4 pezas, dúas curtas e 2 documentais, un dedicado a San Marcos e outro a Soledad Penalta, como ben dixo Pepe, e logo son 2 pezas pequenas que duran aproximadamente 12-13 minutos, donde as ideas as confeccionaron os propios alumnos, montaron, dirixiron e gravaron o que ven a ser as historias. Creo que prácticamente o proceso é completamente feito por eles.